Rianxo viviu unha nova xornada de protesta en contra dos recortes de educación, cunha mobilización multitudinaria que partiu dende a rotonda do recheo portuario e que rematou na Praza Castelao. Convocada polas comunidades dos tres principais colexios do municipio en canto a número de alumnos, o Colexio Castelao, o Brea Segade e o Ana María Diéguez, sumáronse tamén a ela representantes da Escola Infantil, do Instituto Félix Muriel e do CRA. Durante a marcha non deixaron de oírse berros e consignas en contra dos recortes que propón a Consellería para estes tres centros. Xa na praza, varios nenos deron lectura conxunta a un manifesto, no que se incidía de novo na necesidade de acometer melloras urxentes nas instalacións e dotalos tamén de máis profesorado. Basta xa aos recortes en educación que estamos a vivir. A educación é un dereito de todas e todos, que os gobernos teñen a obriga de garantir nas mellores condicións posibles. Só a través do ensino público se poden minorar as diferenzas sociais e se poden formar as xeracións do futuro nos valores da liberdade, da igualdade, dos dereitos humanos e da democracia. O conxunto da comunidade educativa rianxeira defendemos un ensino público de calidade, que atenda a diversidade, que se fundamente na equidade social e que sexa participativo. A atención á diversidade converteuse nun dos principais puntos fracos do sistema educativo, basicamente polo desinterese da administración educativa e pola reducción do profesorado de apoio, así como polas graves carencias en formación para dotar o conxunto do persoal docente de ferramentas básicas para traballar co alumnado con necesidade específicas de apoio educativo. E parece que as protestas xa están a dar o seu resultado. Hai uns días técnicos da Xunta chegáronse ao Colexio Brea Segade para avaliar as deficiencias e comezar a actuar en colaboración co Concello. De feito, xa se retiraron varias lousas da parede con risco de desprendemento e o vindeiro luns está previsto que se acometan tamén traballos en tabiques e a instalación dunha nova caldeira. De todas formas, trataríase de obras pequenas, a todas luces insuficientes, pois dende a AMPA reclaman unha mellora integral das instalacións.